Que ricos están, os bicos que saben son bicos de pan. O Ceo Orquestra será un dos artistas presentes na Festa Miudiña. O contorno da Casa das Árbores na aldea de Garabelos, en Chantada, será a sede dunha xornada que promete. O 9 de xullo están todos convidados, sobre todo os máis pequenos, a unha gran festa familiar na que non faltará o contacontos Anxo Moure e todo o seu universo coa titiricleta e a ciclobiblioteca, os contos ou actividades de cinema na palleira, entre moitas outras propostas. Ás 11 da mañá comezará todo e unha das primeiras iniciativas será o taller de ilustración a cargo da chantadina Cristina Ouro. Despois, o Home Orquestra presentará o libro de cancións e ilustracións Os fíos do querer pros máis pequerrechos. O xantar será libre no contorno natural e hai que leválo da casa, sen esquecerse da auga fresca. Pola tarde, máis actividades e tamén o espectáculo de música das árbores, conservando Barreiro e Anxo Moure. Haberá xogos e moito que facer durante todo o día. O 9 de xullo, Festa Miudiña en Garabelos. Para máis información, acudan ás páxinas web www.miudiño.gal ou contosolidarios.org. Tira forte, Lucas. Tira ese. Ahora.